Ola, benvidos a Non Calamos Radio Castro. Eu son Elisa e hoxe vouvos falar sobre a importancia que ten o pelo e sobre todo para as mulleres, o cabelo e política. People thought that it was me, like, going crazy and stuff like that. Unha pregunta antes de comezar. Que sentirías se mañá te mirases ao espello e non recoñeceses a túa propia imaxe? Agora, imagina que esa imaxe non é túa elección, que todo o mundo decide por ti, como vistes, como falas, incluso como levas o cabelo. Corría o ano 2007 cando a princesa do pop Britney Spears apareceu diante das cámaras cunha imaxe que paralizou o mundo enteiro, a súa cabeza rapada. Nos medios díxose que perdera o sentido, pero e se en realidade fose o primeiro momento no que o recuperou? Que Britney levara toda a súa vida sendo observada, xulgada e controlada, primeiro polo seu pai, despois pola industria, sempre polas cámaras. Rapar o seu cabelo non foi unha locura, foi unha resposta, un ata aquí. Anos despois, ela mesma falaría de como este acto foi a súa maneira de retomar o control sobre a presión allea a que vivía sometida. It's kind of like me just feeling a form of a little bit of rebellion or feeling free or, shedding. Por iso mesmo, fago unha gran pregunta para hoxe. Por que o cabelo significa tanto? E sobre todo para as mulleres. É que o cabelo comezou sendo pura protección, unha adaptación evolutiva, pero co paso dos séculos converteuse en moito máis: identidade, clase social, xénero, moda, época e rebelión. Na Idade Media, o teu pelo dicía quen eras na escala social. Na nobreza, era símbolo de estatuto e de poder. No Renacemento, probar novos piteados era un acto case revolucionario e abríase paso unha nova percepción da beleza femenina. Coa primeira revolución industrial, os peiteados grandes e maximalistas convertéronse en símbolo de sensualidade e elegancia, e tamén que tiñas un pescozo forte. Pero a historia do cabelo é tamén historia de moitas culturas. Na cultura afro, durante a escravitude, rapabanlle a cabeza as persoas ao chegar a América. Isto borraba non só a súa imaxe, senón toda a historia e identidade que levaban nela. As trenzas convertéronse nunha forma de resistencia. A través delas, moitas mulleres recuperaban a parte do que lles tiñan roubado. Para as persoas negras, o cabelo é identidade, memoria e crecemento. Non é só estética, é política. Nos povos indíxenas, o pelo da muller representa a sabeduría e a conexión coa natureza. Cortalo podía significar do, cambio ou ruptura cunha etapa vital. E non quero esquecer a perruquería, un espacio que durante moito tempo foi un lugar de encontro para as mulleres, un lugar de conversa, confianza e comunidade, onde compartir experiencias e historias propias, un espacio que nos pertencía. Por iso mesmo, por razóns que non acabo de entender, todo o que é importante para alguén remata sendo utilizado en contra, e o cabelo das mulleres non foi unha excepción. En moitos réximes e institucións, rapar ou manipular o cabelo era a forma de borrar a nosa individualidade, as nosas ideas, a nosa identidade. Durante o franquismo, en España, raparlle as cabezas ás mulleres foi unha das humillacións máis frecuentes e sistemáticas. Fora algo máis que un abuso exercido sobre as mulleres, foi un ataque ao modelo de muller libre e independente. Isto foi dito por Enrique González Duro no seu libro Las rapadas, el franquismo contra la mujer. E con todo iso, as mulleres resistimos, sempre resistimos. Ten un lugar moi especial na arte e na literatura. Na pintura, obras como a Venus de Urbino de Tiziano ou o Aseo de Venus de Boucher presentan o cabelo como elemento central da sensualidade e o erotismo femenino, longo, brillante, perfumado, un obxecto de desexo e de poder. É importante tamén mencionar un cadro especialmente poderoso, o autorretrato co pelo cortado de Frida Kahlo. Neste cadro, Frida aparece sentada, soa, nunha cadeira, viste un traxe gris de home, na man sostén unhas tesoiras abertas, a seu redor, espallado polo chan, está seu cabelo, aquelas longas trenzas negras que sempre foran parte da súa identidade. É un cadro de dor, de transformación e de rebelión ao mesmo tempo. Kahlo acababa de separarse de Diego Rivera e con ese corte dicíalle ao mundo: xa non me defino polo que a ti che gustaba de min. Na literatura clásica tampouco se pode escapar do cabelo femenino.
No Cantar dos Cantares, o pelo é símbolo de honra, plenitude física e fertilidade. En Luis de Góngora, no seu soneto, Mientras por competir con tu cabello, o cabelo converteuse nun símbolo erótico da beleza, case divina. Imos escoitar os 4 primeiros versos. Mientras por competir con tu cabello, oro bruñido al sol relumbra en vano, mientras con menosprecio en medio el llano, mira tu blanca frente el lilio bello. O cabelo da muller co ouro máis brillante é un eloxio hiperbólico que dá conta de ata que punto o pelo femenino fascinaba na época. E na novela A trenza de Letitia Colombani, 3 mulleres de distintas partes do mundo están unidas polo seu cabelo. Smita, en India, ten que vendelo para sobrevivir económicamente. Julia, en Italia, debe salvar o negocio familiar de pelucas. E Sara, en Canadá, ten que cortalo cando lle diagnostican cancro. 3 historias, 3 vidas e 3 mulleres completamente distintas, unidas polo significado que o cabelo ten en cada unha delas. Esa trenza é a metáfora que dá nome á novela, 3 fíos que se entrelazan sen tocarse. Por iso mesmo, vendo toda esta historia, decatámonos de que o cabelo é moito máis que un elemento estético. Forma parte da nosa identidade, da nosa cultura, da nosa memoria. Foi usado para controlarnos, para humilarnos, e tamén para resistir, para expresarnos e para conectar. Por iso, cando Britney Spears rapou o seu cabelo en 2007, non estaba perdendo a razón, estaba recuperándoa, estaba dicindo, esta son eu, e son eu quen decide. Detrás do cabelo das mulleres descansa historia, individualidade e identidade. O cabelo sempre foi e seguirá sendo político. People shave their heads all the time, you know. I don't think it was anyone's business, really.